María Manuela Díaz Orjales, María Manuela pro mundo artístico, Emanola Frasamizades, naceu na Coruña no 1945 e criouse no barrio obreiro de Recimil, en Ferrol, onde xa dende nena xogaba ser cantante e artista. Nos seus anos mozos coñece o guitarrista Miguel Varela, o Tranquilo, con quen acabaría casando e creando en 1974 o dúo artístico que se convertiría nun dos grandes referentes da canción protesta, poñendo música á poesía galega ao tempo que reivindicaban a nosa lingua como dereito e ferramenta de loita. Acadaron éxito internacional en escenarios de Francia ou Suiza e recibiron ofertas de grandes discográficas que rexeitarían por seren fieis aos seus principios. Publicaron álbumes como Idioma Meu, Panxoliñas xunto co ferrolán Xoán Rubia, Cantigas para nenos e neneiros ou Ergueremos la Esperanza, de onde sairía o popular fado Habemos de ir a Viana. Nos 90 publicaron os últimos discos cun gran cambio de sonoridade pola estreita colaboración con Nani García na produción musical. No 99, María Manuela publica Pra Miguel, un disco en homenaxe ao seu compañeiro musical e de vida, falecido tras unha longa enfermidade. Foi o seu último traballo discográfico en solitario. Dende entón, ten participado en proxectos conxuntos, como os librodisco O meu primeiro Celso Emilio e A miña primeira Rosalía, ou en propostas audiovisuais como Valentina, da Vano Producións. O seu gran compromiso social levou unha ser voceira do colectivo Nunca Máis de Ferrol a participar nos concertos expansivos de Burla Negra en Galicia e Barcelona, en actos contra a guerra de Irak, a colaborar con diversas ONGs ou en incontables concertos a prol da figura da muller. María Manuela. Querida e admirada por todo o que representa, foi homenaxeada pola súa cidade en diferentes ocasións, entre as que deixou unha lembranza especial, a gala Habemos de ir, celebrada no 2008 no Teatro Jofre, onde participaron os grupos máis coñecidos da canción galega daquela altura. Ai, se seus xa non podo con tantos cariños. E para Música so Vivo e os premios Martín Kodax da Música, unha honra outorgarlle este premio honorífico a María Manuela, unha gran muller e artista que tanto aportou e aporta á nosa cultura.